Ola, son Lali. E eu, Adriana. Somos axentes medioambientais da Micos. Explicaremosvos que son as solucións baseadas na natureza e como axudan a combater o cambio climático grazas ao proxecto Climability. Comezaremos por explicarvos que é o cambio climático. É a alteración do clima debido a fenómenos naturais, sobre todo a actividade humana, que acelera o que antes acontecían en millóns de anos. Nos últimos 200 anos, a temperatura global aumentou máis que nos 2000 anteriores debido aos gases de efecto invernadoiro. Isto provoca fenómenos extremos, como sequías e olas de calor, tormentas intensas e perda de biodiversidade, afectando os ecosistemas e a vida no planeta. Que son as solucións baseadas na natureza? Son sistemas naturais que resolven problemas climáticos e sociais. Exemplos de solucións baseadas na natureza. Plantar vegetación en zonas urbanas e en lugar de asfalto. Plantar un árbore en vez dun toldo. Proporciona sombra, refresca o ambiente, filtra contaminantes e crea refugio para a fauna. Restaurar ríos e zonas húmidas. Crear cubertas verdes en edificios. Incrementar xardís en espacios públicos. Conectar áreas naturais con corredores ecolóxicos. Estas solucións aproveitan os servizos ecosistémicos que ofrecen os ecosistemas sanos de forma gratuita. Que facemos desde a Micos? Traballamos en accións de limpeza, educación ambiental e inclusión. Co proxecto Climability investigamos o impacto climático no Barbanza e en Verín, promovendo solucións baseadas na natureza para reducir os seus efectos. Ademais, creamos redes de colaboración con administracións e cidadás para aplicar medidas sostibles. Grazas ao proxecto Climability, solucións inclusivas e sostibles para a adaptación ao cambio climático. Unha iniciativa que conta coa colaboración da Fundación Biodiversidade do Ministerio para la transición ecológica y el reto demográfico, a través da convocatoria de subvencións para a realización de proxectos que contribuyan a implementar o Plan Nacional de Adaptación ao Cambio Climático 2021-2030. Cada paso conta, cada voz importa. E xuntos frearemos o cambio climático.